benvida a todos e todas. Somos Jacobo Besada e Laura Buceta. Damos vos a benvida a este acto de graduación. Primeiro vai falar o director. Bos días e benvidos a este acto de graduación da promoción 2015-2021. Queridos alumnos e alumnas, pasiño a pasiño ides medrando. Parece que foi onte cando por primeira vez entrabades no noso centro. Quero dicirvos que rematades unha parte importante da vosa formación, a educación primaria, e creo que debemos dar as grazas aos profesores que traballaron con vos ao longo destes anos. Titores, especialistas, profesores de apoio, o persoal non docente, coidadores, conserxes, administrativos, monitores do comedor, etc. Quero dar as grazas, como non, aos vosos pais, aos vosos avós, aos vosos familiares, que todos son cómplices na nosa formación. E a todo aquel que contribuiu a mesma, xa que gracias ao traballo conxunto, creo que conseguimos un bon resultado. Agora, xa marchades para os institutos, en onde o tempo pasará voando, e sin darvos contas xa estaredes no acto de graduación, e despois na universidade. En fin, do vosso paso por Campolongo, estou seguro que, ademais dunha boa preparación, levades boas lembranzas e bons amigos. Amigos que en moitos casos serán para toda a vida. Nós sempre estaremos para botarvos unha mano que necesitedes. Os profesionais que traballamos no cole queremos desexarvos o mellor do mundo e que vosso paso polo instituto deixe en vos tan grata lembranza como a que nos queda a nós do voso paso polo noso centro. Esperamos a vosa visita de cando en vez e queremos que levedes no voso corazón o paso por este cole. Debemos, por último, agradecer o traballo de todos os implicados na celebración deste acto, as titoras, as profesoras Misi, que fixo un pase de fotos que espero que sea de voso gusto, Mari Carmen, Vivian e Jaime. Moitas grazas polo voso traballo para que este acto saíra adiante. En fin, moitísimas gracias por estar neste cole, a todos vos, porque realmente foi un placer traballar con vosotros e con vosas familias. Este sempre será o voso colexio. Os esperamos que gocedes agora deste acto e que estes 2 días que quedan no cole sean super felices. Bo verán e gracias por estar aquí. Agora imos escoitar unhas palabras da nosa titora. Compartir momentos vos e outros máis difíciles, xa que nos tocou vivir unha situación moi complicada e especial. Foron meses de confinamento, esta máscara que tivemos que aturar todo este curso e ademais non podemos facer actividades que estou segura e que sei que vos gustaría moito, pero foi así que dimos facer. Desexo-vos que teñades moita sorte neste longo camiño que aínda vos queda por percorrer e que non esquezades os valores que os mestres e mestras quixemos transmitirvos para construir entre todos un mundo mellor. E o que sempre vos digo, lembrade que con esforzo e constancia conseguiremos as nosas metas. Moitos bicos a todos e a todas.
sometimes, but it's the only thing that I know. When it gets hard, you know it can get hard sometimes. It is the only thing that makes us feel alive.
6th Street, hearing you whisper through the phone. Wait for me to come home.
in the shed. She was looking kind of dumb with her finger in her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop coming. Back to the rules and I hit the ground running. It makes sense trying to live for fun. Your brain gets smart, but your head gets dumb. So much to do, so much to see, so what's wrong with thinking the back streets? You never know if you don't go. You have to shine if you don't glow. Hey,
Primeiramente van a falar os nosos compañeiros Sofía e Gabriel en representación da clase. Ola a todos e a todas. Nestes anos que levamos en Campolongo, aprendemos tanto que nos levaría outros 6 anos para contalo. Temos que recoñecer que houve días que non nos apetecía ir á escola, que preferíamos quedar na casa, xogando, pero agora, que nos imos, decatámonos do importante que foi adquirir coñecementos e valores que nos servían para o noso futuro, e tamén de que o colexio de Campolongo deixou unha gran pegada nas nosas vidas, xa que formou parte da nosa infancia. Grazas por compartir anécdotas, gargalladas, conversas que serán lembranzas nun futuro. Grazas polo que nos ensinastes, por todo o que sabemos e o que agora somos. Máis tolerantes, respetuosos e comprensivos. E grazas tamén ás nosas familias por estar aí e apoiarnos nos momentos máis difíciles. Despedímonos de Campolongo, pero sempre estaredes nun recuncho do noso corazón. Antes de seguir, os nosos compañeros van ler un poema de despedida. Teño un corazón senlleiro, e orfo na noite fría. Non importa, agardarei polo albor do novo día. Teño lobos, teño sombras, teño sorte fuxiría. Non importa, agardarei polo albor do novo día. Está mudo o reixiño, que outrora cantar solía. Non importa, agardarei polo albor do novo día. Que está comigo a esperanza, diando, fía que fía. Ela fía e eu confío no albor do novo día. Celso Emilio Ferreiro. Agora damos paso á entrega de becas. Comezamos, pois. Alberto Albela Areán, Sofía Barros Touza, Jacobo Besada Pérez. Laura Buceta Veiga, Mateo Gudiño Rodríguez, Gabriel Calonge Fariña. Joana Casas Mortecho, Juan David Cifuentes Fernández, Elena Coronado Cadavid.
Nayeli Tatiana Martínez Bravo. Álvarez, Noa Pedrosa Silva, Alberto Pérez González. Mariola Redondo Rodríguez, Xares Ruido Trigo, Alba Soto Aldao. Nicolás Toné Vidal, Cristina Trabajo Torres, Carlota Vázquez Fernández. Enhorabuena a todos y a todas. Por último, imos facer unha foto de grupo. Grazas por estar aquí e que paséis un bo día.